Por lo tanto, sexan benvidos a esta nova edición de Contrastes en Canal Rías Baixas despois das vacacións de Semana Santa que hoxe, precisamente, por algún dos eidos informativos desas datas festivas, inducen o motivo de debate que temos plantexado para todos vostedes aquí cos nosos invitados e invitadas desta noite que, sen máis dilación, paso a presentar. Aquí están connosco Anabel Gulías. Que tal, Anabel? Benvida. Moi ben, moitas grazas. Concelleira, voceira do Bloque Nacionalista Galego e segunda tenente de alcalde no Goberno Municipal de Pontevedra. Aquí o meu carón Aurora Cañizares, que é concelleira do Partido Popular, vicevoceira, ademais, desta formación política. A continuación, María Rei, que é a voceira do Grupo Municipal de Cidadáns, no Concello de Pontevedra. Que tal, María? Benvida. Tino Fernández, veterán xa nestas lides aquí do programa, voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista no Concello de Pontevedra. Que tal, Tino? Benvido unha vez máis. Estrénase con nós Xaime Acuña. Que tal, Xaime? Benvido, que é, concretamente, ademais de formación politólogo, é responsable de comunicación de Marea Pontevedra. Que tal, Xaime? Benvido. Moi ben, moitas grazas. Fenomenal. Pois con eles imos falar do asunto que hoxe nos convoca. Eu facía a convocatoria, a invitación, a partir de unha pregunta que vou formular para que vostedes fagan a súa primeira, digamos, toma de posición inicial e logo xa saben que vou sacando temas, é un debate aberto, poden interpelarse, falar entre vostedes, etc. Temos por diante algo menos xa de 75 minutos. Pregunta: é de verdade España un Estado aconfesional ou só na práctica e despois do que vimos nesta Semana Santa precisamente ratifícase que temos probablemente algo máis que perfeccionar neste intre? Pregunta aberta, Anabel Gulías, empezamos con vostede. Sí. A ver, é unha pregunta moi difícil de contestar con poucas palabras, verdade? Porque é un tema complexo, pero eu viña reflexionando e dicía: realmente, a parte do interesante do contido deste debate, a min o que me parece máis interesante se cabe é o momento no que estamos facendo este debate. É dicir, estamos en pleno século XXI preguntándonos si España é un Estado aconfesional, polo tanto, si existe separación entre Estado e Igrexa. E, home, a min pareceme que estar neste momento, como digo, en pleno século XXI, falando destas cuestións, prodúceme certa preocupación, porque supónse que un debate que debía estar dado, non? E, francamente, a realidade que teimuda e a realidade que se empeña en decorrer libremente, pois fai pensar que España realmente non é un Estado confesional. E eu traslado máis unha pregunta para ver se poñemos, non? Debe ser España un Estado confesional ou debe ser un Estado laico? Porque son cuestións diferentes, non? E no seu momento se optou pola confesionalidade, por unha continuidade, nunha transición en un contexto explícito. Mais dende o BNG sempre fomos partidarios e partidarias de apostar por un Estado español laico, nun Estado no que Igrexa e Estado estén perfectamente separados, non por un capricho, porque quede bonito ou porque este de moda, sino porque é a garantía de ter un Estado democrático. Imos con esta primeira rolda de intervencións. Aurora Cañizares, polo Partido Popular. Pois mira, a ver, eu si penso que España é un país aconfesional, vale? A Igrexa non goberna as institucións. Si é certo que hai unha relación entre o Estado e a Igrexa, porque dende fai 500 anos celébrase a Semana Santa. Todos os anos, continuamente, temos este debate. Se os políticos van ás procesións, se os políticos van a outras celebracións religiosas. A ver, liberdade de culto. Nos, en España, a maioría da xente, o 70% da poboación declárase cristiana. É dicir, hai outras religións en minoría, pero poden celebrar tamén as súas cousas, ninguén o proíbe. A ver, o mesmo que nós, cando somos representantes do Concello, invítannos, vale, a alguna celebración, a alguna festa, nós imos porque é o noso deber. Para min é o meu deber, son representante da poboación, son representante do pobo, da xente que me votou.
Esa cuestión da presenza, digamos, da obriga ou da necesidade de representar é precisamente unha das variantes. Bueno, logo vostede o matiza, ten razón, probablemente, pero é moi interesante porque é unha derivada, además, no ámbito local do asunto que nos trae hoxe aquí. Tino Fernández, cal é a vosa opinión? Bueno, eu creo que hai que distinguir dous planos, non? Hai un plano social onde efectivamente avanzouse na confesionalidade e incluso na laicidade, probablemente. Creo que a poboación modificou en boa parte a súa forma de ver as cousas dentro do 78 para cá e que maioritariamente o cidadán español se sinte aconfesional. E logo hai un plano institucional onde creo que vamos todavía por detrás, non? E que a veces se entremezclan e se cruzan as cousas de un xeito exagerado. O problema, e eu apuntaba de alguma maneira a Anabel, é que probablemente o problema non sea só de aquí, sino que é un problema dunha involución ideolóxica que se está producindo en moitos máis países que en España, non? E que fai que se entremezquen as cousas, non? Cando oyes falar a algúns líderes europeos de la Europa cristiana, pois meten medo, non? E iso tamén parece ser que está influindo na opción que algúns políticos toman de visibilizarse neste tipo de cuestións. Eu creo que evidentemente cando se pon unha bandeira media asta se está rompendo a confesionalidade do Estado, porque aí estamos falando de institucións, non estamos falando de ir a unha manifestación, unha procesión, sino que estamos falando de un acto que representa o Estado, non? E que cando se pon eso, quere dicir que a sociedade avanza moito máis rapidamente que as institucións nese sentido. María Rey, cal é a opinión da voceira de Ciudadanos con respecto a este asunto? Como pregunta inicial. Eu penso que España sí que vai polo camiño de volverse a confesional, pero temos un peso de tradicións moi grande, ás veces confúndese as tradicións coa religión, e por eso a veces costa moito desligar, digamos, as dúas cousas. Eu penso que a política ten que estar totalmente desligada da religión, penso que as institucións teñen que estar totalmente desligadas, que os políticos, dende logo, deberíamos de ir ou asistir aos actos a nivel persoal sempre pola liberdade que temos cada un de nós, pero dende logo a nivel institucional penso que deberíamos de separar moi claramente, pero logo está o peso do que decía antes, da tradición, e a veces eso é o que complica un pouco as cousas, pero penso que dende o respeto pódese chegar a ser o Estado que temos que ser, que é totalmente aconfesional, e eu incluso por unha vez vou estar de acordo con Anabel, incluso por unha vez é ser un Estado laico, non te me acostumbres despois. A ver se me empeza a preocupar. Preocúpate. Me preocuparía. Eu me preocuparía. E finalmente, Xaime Acuña. Eu quero pensar que sí, que somos un Estado confesional, non? E de feito a normativa nos leva a realmente enfocar as nosas actuacións hacia cumplir a normativa. E a realidade é que non estamos sendo, ou non o suficiente, non? Concordo no matiz de diferenciar o Estado confesional dun Estado laico. No Estado confesional sí que abre a porta a colaboración do Estado coa Igrexa, e de feito estáse facendo. En clave económica penso que por riba do que deberían facer as nosas institucións. Agora, en clave social concordo con que formamos parte dunha tradición católica, que non podemos eliminar dun día para outro, e ao mellor nin siquiera queremos, porque son os valores que ao final tamén rixen o estado do benestar. Entón, apostaría por seguir afondando nun estado confesional, pero sen tampouco forzar un enfrentamento entre institucións. Sí, o debate está aberto, sí. Un matiz, non é? Vou introducir unha enquisa, pero bueno, rapidamente, sin problemas. Rapidamente, non sei que me gustaría introducir, decir, si todos estamos de acordo en que España, efectivamente, o Estado español é un Estado confesional, a mí me gustaría introducir matices. Que hai das recentes reformas do sistema educativo no que a religión volve a ter peso
na ensinanza. Eso é dun Estado confesional? Para min non o é, e creo que todos estamos de acordo niso. Falábamos de un Estado confesional cando realmente os bens da Igrexa están ou siguen sin estar suxeitos a unha tributación, e varios grupos de aquí presentamos mocións neste sentido. Que hai do patrimonio da Igrexa, que en algúns casos eu estou de acordo que unha tradición e que debemos, pero que en moitos casos deberían estar en mans de patrimonio a nivel de xunta ou a nivel de concello, sería outro debate. Dicir, a min eso non me parece propio dun Estado confesional. Me parece que en algún momento xogou un papel de consenso e deixando de lado os enfrontamentos, eu concordo con Xaime, non estamos aquí para enfrontarnos, claro que non, e debemos respetar profundamente as crenzas religiosas de calquera persoa, debemos ter un debate maduro e como organizacións políticas creo que tamén deba ser, e dicir si realmente isto é un Estado confesional. A min estas cuestións que acabo de citar non me parecen propias nin siquiera dun Estado confesional. Son variables, además, moi interesantes que penso que pode ser profundizar nos seguintes minutos neste debate. Pero permítame que introduza a primeira das enquisas que fixemos hai unas horas aquí na cidade de Pontevedra a propósito da seguinte pregunta: cree vostede que España é un Estado confesional ou se comporta como un Estado religioso? Es laico, pero nuestra cultura religiosa católica. La contestación es que está muy vinculado con la Iglesia. Debía ser un país laico, pero la realidad es que no es. Por lo que vemos, y además nos encontramos con procesiones, todo, los medios de comunicación en esto no hablan más que de las procesiones y todo esto, y esto no es de un Estado laico. Más bien católico. España siempre fue católico, más bien católico. Si ahora quieran cambiarlo, es opinión de cada uno. Hombre, yo pienso que poco, porque la gente realmente está viendo que todo es un peripé, ni más ni menos. Entonces, bueno, las costumbres poco a poco son de los antepasados. Yo creo que en un país con costumbres religiosas y que además las tenemos muy arraigados, y si no debíamos de tenerlas, que es lo nuestro, igual que hacen los demás con los suyos, reivindicarnos. Es que confundimos totalmente. Una cosa es el Estado laico y otra cosa es la religión, la vivimos los que verdaderamente creemos, y nosotros no nos pueden remitirnos a las iglesias y a las sacristías. Tenemos que estar en la calle, porque yo me siento cristiana, he participado y participo en las cosas que puedo también en mi comunidad. O sea, yo no solamente es que sea católica, yo creo que equivocamos las cosas. Y de toda la vida han existido las procesiones, y formamos los que quieran que vayan y los que no, que nos dejen en paz. Pero bueno, que somos religiosos, por supuesto, que ese es un país religioso, eso sí. Non hai dúbida, en España hai liberdade confesional, cada un practica a religión que entende ou parece. O que estamos aquí a plantexar é outra cousa, que é concretamente si é ou non propio dun Estado confesional que, por exemplo, lanzo a pregunta para que todos vostedes a respondan, que en un Estado confesional de repente teñamos en unha procesión, por exemplo, en Sevilla ou en Málaga, a medio goberno da nación, a presidenta da comunidade autónoma, a cargos públicos de varios dos partidos aquí representados tamén nesa procesión. E non precisamente de xeito discreto, que sería perfectamente entendible, porque cada quen, evidentemente, reacciona e actúa en consecuencia, pero é que estaban en un lugar especialmente notorio. E chamou a atención de moitos medios de comunicación e xenerou moito debate e moitos artigos ao respecto particular. E por eso pregunto, eso é propio ou non é propio dun Estado confesional? Pregunta aberta. Quizáis, porque por la proximidade, claro, ten que ser primeiro a Aurora Cañizares do Partido Popular, Tino Fernández do Partido Socialista e María Rei de Ciudadanos. Eu non entendo moito o rebumbio montado porque cargos políticos vayan a unha procesión. Eu acabo de decirche antes, imagina, nós, cando asistimos a alguna cousa, asistimos invitados, vale? O que quere va, dentro do meu partido, polo menos, o que quere va, e o que quere non va. De feito, vos, aquí en Pontevedra, podedes observar que nosas procesións non vamos todos os concelleiros, es dicir, vamos soamente algúns. Pero o mesmo que fulanito invítanos á presentación do libro tal, o mesmo que menganito invítanos á festa de tal comida, o mesmo que unha cofraría nos invita a participar nunha procesión. Entón, cando eu antes faldaba de que era o meu deber, a ver, eu sinto
Quizá que eu estou un pouco máis involucrada, porque eu pertenzo a unha cofraría. No, pero é perfecto. Eu non, a miña cofraría non está aquí, está en Ciudad Real, que xa sabedes que onde eu, bueno, pois teño ali a miña familia e tal. Pero a mí, por exemplo, asistir a procesión de Venres Santo aquí en Pontevedra, cando non estou alá, para mí é un honor, entendes? É un honor. Vou acompañando o Santo Sepulcro, vou acompañando a xente que vai na procesión e vou, síntome moi honrada de que as cofrarías me inviten para facelo. Claro, pero a cuestión Aurora, insisto, o debate está aberto. Pero eu estou facendo na miña cidade. No, vai Tino a continuación, pero... Eu estou facendo na miña cidade. Claro, pero ti... E os representantes políticos a nivel autonómico e a nivel nacional, supoño que recibirán moitas invitacións de moitos sitios. Pero a cuestión probablemente sexa o lugar que ocupas. Claro. Quero decir, é que non é o mesmo que Aurora Cañizares vaya na procesión do Santo Enterro, do Venres Santo, na mitade do paquete, para entendernos. Eu vou nesa procesión como un cargo institucional, Claro. elexido polo povo. Esa é a pregunta. E tampouco é o mesmo os convites que recibimos todos de asociacións culturais e demais coa cuestión en que estamos tratando, porque estamos tratando a separación entre igrexa e Estado, e se un Estado confesional, verdad? Non se a festa gastronómica de tal, pois ten máis influencia ou menos. Eu creo que son cuestións diferentes. Sí, pero ela refírese á representación institucional, supoño, non? A representación institucional funciona. A ver, porque a presidenta de Andalucía aí estaba. Claro. Na incorrección política. Ben. A ver, eu creo que a min non me votaron para ir en procesións. Os votantes do Partido Socialista de Pontevedra non me votan para que eu vaya nunha procesión. E a Susana Díaz, sí. Por tanto, eu traslado eso, deixo aí, se algunha compañera do meu partido me quere escoitar, que me escoite. Alán Andalucía. Sí, sí. Donde sexa, pero creo que é un erro. É dicir, eu podo entender, como ti ben dis, que se pode ir a unha procesión porque un é creyente, porque no Partido Socialista hai moita xente creyente, e que pode ir a título personal, na marabunta, perfecto. Ir como cargo público, ir representando a unha institución, me parece absolutamente fora de lugar e de contexto. Estamos en outras épocas, non estamos no século XVI, non estamos no século XVII, estamos no século XXI, e, por tanto, os comportamentos teñen que ser totalmente diferentes. Sobre todo, con todos os respetos a todo o mundo, se militas no Partido Socialista. Sobre todo eso, ¿no? Porque nós somos un partido laico e, por lo tanto, debemos visibilizar tamén eso, non só con palabras, sino con feitos. Entón, eu creo que os compañeros e compañeiras que fan ostentación do seu cargo nunha procesión de Semana Santa ou en calquera acto religioso, se estánse equivocando e están indo contra a ideoloxía do partido. E máis incorrecto non podo ser. Tremendamente incorrecto, porque hai varios exemplos que logo vou sacar precisamente compañeros seus, pero aquí mismo, en Galicia, e incluso en Pontevedra. María Rey. Sí que é certo que os políticos somos os primeiros que levamos a confusión este Estado que temos que ter... A confusión á confesión, podería ser. Sí, que non temos. Eu penso que os políticos non temos que ir representando de maneira institucional en un acto religioso polo feito de ser políticos. Eu, por exemplo, si vou á procesión que hai o Día da Peregrina, vou non porque crea, sino porque a miña nai me deshereda se non a acompaño, e acompaño todos os anos, como fixen sempre, dende que empecé a ir. Penso que non teño que ir representando a ninguén, cada un na religión ten que representarse a si mesmo, e así é como debemos de facer todos, que non se pide un carné no meu partido para saber se eres católico, eres musulmán ou eres... E logo tes que ir. Imagínate un musulmán que en algún momento chega a ser alcalde dunha cidade que teña que ir non o entenderíamos, non? Eu penso que temos que saber diferenciar, temos que saber cando representar os nosos veciños e veciñas e cando ir en representación de nós mesmos. Precisamente tocou vostede unha fibra moi interesante para introducir neste tema tamén a Xaime, representante de Mareas, precisamente, que é a presenza dos alcaldes. Porque é evidente que cando un é alcalde de unha cidade como Cádiz, por exemplo, pasa con Kichi, pois é evidente que chega un momento que tes que tomar unha decisión. E el era xa de feito participante activo como cofrade, efectivamente, en procesións na cidade de Cádiz, pero é que agora
sendo alcalde, non plantexa ningún tipo de oposición, sobre todo o contrario, e incluso impuxo unha, non me lembro exactamente, unha medalla, verdade, a Virxe do Rosario, que coido que é a patrona de Cádiz. Claro, como se sostén isto? É que difícil, verdade? Bueno, é un tema de Cádiz, non? Entón, vale. Non sei que lle pasa pola cabeza. No, evidentemente, pero probablemente sexa responsabilidade de Estado. Como alcalde, entendo que unha persoa que ostenta ese cargo de representación cidadá, pois a un dos actos máis importantes na que teña contido religioso da súa cidade no ano, pois pode asistir, é unha decisión del. O que non entendo é que teñan o que falaba antes Tino tamén, de un lugar preferente, por... Iso é o que me costa máis entender, de se realmente defendemos unha separación de poderes Igrexa-Estado, non debemos ter esa... Como eu son dirixente do Estado, teño que... Non, temos que diferenciar iso. Pode ser, pero probablemente na cabeza de Susana Díaz como de Dolores de Cospedal ou de Kichi González haxa non só unha convicción de índole religiosa, totalmente respetable, senón, ademais, certa vocación de responsabilidade de Estado ou deber de Estado ou algo así por estilo, que é precisamente o que está penso no ADN, na médula deste debate. Eugenio, e tamén hai outra cousa, que é dicir, tamén hai cálculos electorales, Bueno, pode ser, claro. Entre unha poboación eminentemente religiosa, ferviente, seguidora da Semana Santa, pois algúns políticos tamén botan cálculos do que pode supoñer decidir non asistir a un acto deses. Iso é entendible, hasta é humano, non? Pero tamén hai cálculos electorales. Sí, pero esas contas pódense votar moitísimas veces, Totalmente, claro. Claro. O que pasa é que cando se mezcla a religión coa política, esas contas chirrían máis, non? Porque un pode decidir pois non ir a un acto dunha asociación de veciños dun barrio porque non se leva ben con eles ou non sei que, bueno, eso non chirría tanto. Pero cando chocas coa Iglesia, que ademais ten un poder, ten os púlpitos, a Iglesia ten púlpitos donde sistemáticamente fai política. E fala ben duns e fala mal doutros. Normalmente sempre fala ben dos mismos e fala mal doutros. E donde se posiciona políticamente. A Iglesia se posiciona políticamente. Posicionouse co aborto, posicionouse co divorcio, posicionouse co matrimonio entre persoas do mismo sexo. É dicir, ten un poder importante porque hai xente que a escoita. Entón, ese cálculo tamén entra dentro desa historia. Non digo que estea ben, Non vou a entrar a xulgar, que ademais eu non son aquí debatinte, sino moderador, pero evidentemente, frente a iso, entre outras cousas, están as negociacións, os concordatos e demais posibilidades. E supoño que tamén o Estado ten ferramentas no seu alcance, é evidente. Pero, bueno, o debate está aberto, temos 2 minutos e medio para ir á primeira pausa de publicidade. Alguna intervención rápida? Sí. Básicamente, eu volvía a poñer o foco no que por que estamos debatindo de separación Igrexa-Estado. E non é unha cuestión ao azar, é dicir, é porque a Igrexa históricamente neste Estado español tivo influencia sobre o poder político. É dicir, non é calquera cousa, non unha festa gastronómica, non unha invitación a calquera outro acto como representantes, é que isto ten unha historia. E ten unha historia que ten que ver coa transición democrática no Estado español, con esa solución da confesionalidade para non escoller outra fórmula que en determinado momento sí que despertase pois algún problema nesa transición, etc, etc. E neste momento estamos. E logo, outra cuestión básica. Falábamos de Andalucía, eu aí síntome cómoda, porque o BNG en Andalucía nada, pero xa sei que despois haberá algún outro compañeiro, pero sí o que me parece moi importante é diferenciar precisamente como que se asiste a unha procesión, como un cargo político. E hai organizacións políticas que dende sempre defendimos a laicidade. Laicidade no noso ADN e, polo tanto, debemos ser coherentes. Non como cargo político, sino como cargo público, non? Como cargo público, sí, perdón, sí. Sería o matiz, porque probablemente como dirigente político cada quen o seu xeito, pero, bueno, outra cousa é como cargo público, precisamente logo traemos algúns exemplos que tocan a prácticamente casi todos os partidos políticos aquí representados polos 5 invitados de hoxe. Imos a primeira pausa publicitaria, de acordo?
acordo? Si, gañamos un minutiño que logo recuperamos co permiso dos nosos compañeiros de realización e de control central aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas, ata agora mesmo. Oye, a que temos unha auga? Tes aí? Na práctica somos ou non un Estado aconfesional? Esa é a pregunta que hoxe convoca este debate de Contrastes en Canal Rías Baixas dende o auditorio do Pazo da Cultura de Pontevedra. Estamos a falar con Anabel Gulías, Aurora Cañizares, Tino Fernández, María Rei e Xaime Acuña, representantes de Bloque Nacionalista Galego, Partido Popular, Partido Socialista, Ciudadanos, e Marea, Pontevedra, da cuestión que de algún xeito ven propiciada por imaxes e noticias que vimos nesta pasada Semana Santa, nestes pasados días festivos, coa presenza, por exemplo, de gran parte do goberno da nación en algunhas das procesións máis sonadas en Málaga, por exemplo, en Sevilla tamén, a presidenta da Comunidade Autónoma Andaluza Socialista, Susana Díaz, pero é que hubo outros exemplos como o alcalde de Cádiz, que evidentemente un alcalde de Podemos, un alcalde evidentemente de outra extracción absolutamente diferente ideolóxica, e tamén cargos públicos de outras formacións políticas. E aquí en Galicia pasou algo do mesmo, porque, por exemplo, non podemos esquecer que en Galicia tivemos, por exemplo, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, e a José Manuel Rei, conselleiro de Política Social en Ferrol. María Loureiro, alcaldesa del Partido Socialista en Viveiro, participando activamente nos actos da Semana Santa dese concello, que, por certo, un dos referentes turísticos na Semana Santa, do turismo relixioso na Semana Santa de Galicia. E tamén Darío Campos, presidente da Deputación Provincial de Lugo, do Partido Socialista, o Lara Méndez, alcaldesa socialista na cidade amurallada. E aquí, por exemplo, na provincia de Pontevedra, entre outros, o alcalde de Bueu, que é do Bloque Nacionalista Galego, Félix Juncal, e que ten defendido, e incluso en plenos, ante mocións plantexadas, por exemplo, por forzas alternativas, como, por exemplo, a que representa aquí Xaime Acuña, que ele estará sempre nas procesións porque entende que é unha responsabilidade pública que ven derivada do mandato dos que o elexiron. Dende que son alcalde procuro estar onde o povo pidiume que estivese e entendo que é o meu deber. Bueno, coido que tamén é unha boa reflexión precisamente para que vostedes continúen falando do asunto que nos convoca. No caso de vostede, ten compañeiros aquí na Comunidade Autónoma de Galicia, non estamos a falar solo de Andalucía, que está lá. Ya hecho tantos nombres aí, pero eu creo que eso é un engano, cando se di yo estaré donde me dice el pueblo. É que eu non creo que a un alcalde do BNG ou un alcalde do Partido Socialista o votaran os seus electores para participar nunha procesión. Non o creo. Non creo. Non o creo. Votaron porque presentou un programa electoral. E porque presentou unha xestión electoral que non ten nada que ver con ir ou non ir a unha procesión. Esa frase famosa de é o alcalde ou é a alcaldesa e ten que representar a cidade en todos os ámbitos e representa a todos os cidadáns. Pero eso de representar a todos os cidadáns en un acto relixioso que implica que implica mezclar a religión e a historia de España con a realidade da xestión política, a mí me parece un error. Pero fíjate, eu vou máis lonxe, é que estamos falando de cargos públicos que van a unha procesión, representan tal. Pero que o máis grave, e xa o dixen e volvo a repetir, o máis grave é que o goberno da nación ordenou poñer a bandeira a media asta. Ese tamén, dese tema tamén imos falar. E iso significa que o goberno da nación, o que fai a política da nación, está absolutamente impregnado de confesionalidade. É dicir, actúa en base a confesións religiosas e ordena que a bandeira este a media asta, non porque houbera un atentado, sino porque morreu Jesús. A ver, eso a mí me parece moi grave, me parece moi grave. O outro, decir, home, insisto, non é a miña postura, non? Creo que os alcaldes e alcaldesas de esquerdas que van ás procesións, eles mirarán por qué, pero non poden decir seriamente que o fan porque os seus votantes yo piden.
Eso non... Farán os seus cálculos electorais? Eso sí. É unha excusa. Eu penso que é unha falta de respeto, quero decir. Nos debémonos a unha Constitución onde di claramente que tipo de Estado somos e como tal debemos de respetar. Ou pertencemos a partidos, como por exemplo o Bloque Nacionalista, onde deixa claro como se ten que facer as cousas, non? Entón aquí parece que cada un de nós, para mercar votos, xa non nos importa que facer. E como temos unha escola antiga que nos di que a través da religión conseguíase moitos votos, porque subía o cura ao púlpito para dicir a quen había que votar, pois o seguimos mantendo, e o seguimos mantendo a ver que tal nos vai. Eu penso que na vida hai que ser valentes, e penso que na vida o que hai que ser é consecuente con un mesmo. Que ti podes ir a unha procesión co teu nome, pero nunca como un representante institucional. O debate está aberto, Anabel. A nivel do que me Auro atinxe, que é o tema do BNG, e falábamos desa probable asistencia para conseguir votos, non? Eu estou orgullosa de militar na organización política que milito, obviamente, e dende 82 está claro pois que as cousas van cambiando e fomos evolucionando e cometendo erros. No meu caso, a posición, ou no caso do BNG, a posición é clara da Executiva e do Consello Nacional de non asistir como cargos políticos ás procesións que Félix o fixo. Na miña opinión, eu creo que se equivoca. E a proba palpable que non hai que misturar unha cousa con outra e que eso non che vai a facer conseguir máis votos, pois foi o que aconteceu aquí no ano 1999, porque agora está de moda, non? Sobre todo cando foron estos alcaldes do cambio, non? En Barcelona e en Madrid, que acabaron indo ás procesións en Madrid, que eso foi máis complicado, non? De entender que o de Kichi, pois empezou a falar, non? E se percibía como un acto de heroísmo, non? O feito de que o alcalde de Compostela ou o alcalde de Coruña non fose ás procesións, acto que me parece normal e loable. E aquí no 99 nos decidimos, con todo o máximo respeto para as persoas que creen, con todo o máximo respeto para a Igrexa, porque sí que colaboramos na organización, nos dispositivos de tráfico, e tamén o Sabetino que estivo no goberno, e facilitamos que esas procesións se leven a cabo, pero non houbo ningún cargo, ningún representante político do Bloque Nacionalista Galego que asistise ás procesións. E eu síntome profundamente orgullosa de ter tomado esa decisión, insisto, no ano 1999, que era un debate menos doado aínda, si se quer, porque había outras convencións, e que sendo Pontevedra, unha cidade pois con unha maioría social, e estaredes de acordo comigo, e na que nos criamos eu mesma e todos vós, cristiana, católica, e o seu alcalde, o alcalde nacionalista, decidiu non ir ás procesións. No 99 probablemente non votaron as contas. Non, pero saliu ben despois, sin votar as contas. Aurora. Bueno, a mí me sigue llamando la atención. Bueno, yo sigo defendiendo que tiene que haber una libertad religiosa para todos, es decir, para todos. Efectivamente, puede ser o puede no ser. Ahora mismo tú estabas hablando de, por ejemplo, lo que sucede en otras comunidades o lo que quizá hagan otros representantes políticos o públicos. A mí me llama poderosamente la atención que, por ejemplo, solo haya sido Mariano Rajoy el que ha felicitado la Semana Santa. Y, sin embargo, hay un montón de políticos de izquierdas que felicitan el Ramadán, pero no felicitan la Semana Santa. ¿Por qué? Pues nadie lo sabe, ¿no? O sea, a mí es una de las cosas que me bueno, pues sí, me llama la atención, sobre todo en un país que tiene una tradición de 500 años, la tradición religiosa viene desde hace muchísimo más, pero la Semana Santa se viene celebrando desde hace más de 500 años y en lo que hay un 70%, que ya lo dije antes, pero hay un 70% de gente declarada cristiana, que sí, que las cosas van evolucionando a diferente y que hay muchas personas en que llega la Semana Santa y no ven la Semana Santa como algo religioso, sino que viene un periodo vacacional, un periodo vacacional, y cada uno puede pensar lo que quiera, pero ¿por qué no? Perdón, unha pregunta para Aurora, pero ti estás de acordo en que España debe ser aconfesional ou confesional? Aconfesional, e España es aconfesional. Si é aconfesional, claro, ¿por qué se pone? España es aconfesional. Vamos a ver, las banderas, perdona Tino, pero las banderas a media asta llevan más de 10 años poniéndose y exclusivamente no se colocaron en el 2010 y en el 2011. Hay un real decreto y una sentencia que indica que sí. Pero a ver, que indica que sí, que se para pode bajar facer la bandera ou non. por tradición, non por religión. Bueno, peor es, pero tú dices bajar las banderas. Non porque morreu. Pero mira, no protestas porque en otros concellos no estén ni siquiera la bandera española.
Pero é que non estamos falando de eso Sí, aquí ahora falamos mismo. de todo ten unha mezcla e todo ten un... Non Eu protesto, Aurora, se non non está saques as cousas de contexto. Cando Eu Eugenio protesto se non está nos española, invita pero un non debate para protesto se falar non de se as medias. bandeiras teñen que estar, pois viremos aquí e falaremos de se as bandeiras teñen que estar ou non. Pero non saques de contexto. Saben vostedes que son moi liberal e eu acepto as variacións. Falaba María. Vai a cidade da Melilla. Na cidade de Melilla conviven os cristiáns, os musulmáns e os hebreos. Hai tradicións e celebracións musulmanas, cristianas e hebreas. Que ocurre? Que pasa? Pero que na Pero sociedade... non pasa O nada. alcalde ou as Pero persoas... non pasa nada, que pero o non pasa presidente do absolutamente goberno non nada. felicita Non felicita? os musulmáns, ni No, os... Seguro? Pero Seguro? aparte que O Ramadán non felicita? Non, nin o Ministerio Pero- de Fomento pon un tuit a unha ministra porque vai nunha procesión, filla, pois non, E o de me entendes? defensa Porque non manda baixar as Claro, bandeiras a non manda media baixar, No, asta. eso é un Pero real o decreto, debate- non é ilegal. No, pero Pero non non- digo que Juan- sexa ilegal, digo que a mos é que hai unha A ver, unha tradicionalmente, unión, a ver, Foi Carme Chacón, que non estaba. Pero non a realidade é no, que si non me tradicionalmente o valen PP uns, sí que é un partido religioso e o manifestou en infinidade de ocasións e siguen manteñendo esa unión Estado-religión e non a van quitar de riba. Pero ti te das conta que nun estado Sí, aconfesional... Pero somos libres de pero- ir a donde queramos, María. Pero non como... Aurora. No, sodes Sí, libres sí, sí, a nivel sí. persoal, somos- non, a nivel pero persoal. A nivel partido aquí en Pontevedra. El partido tamén, non pero a nivel somos institucional, libres de non. asistir a calquera... Pero a nivel institucional, Home, de verdad, non. e se non faltaría máis, creo que calquera que compartimos militancia, pues bueno, vamos, estamos en pleno século XXI, é bastante habitual, non só no Partido Popular. Pero o que me pregunto, estamos falando de Estado aconfesional e confesional. Nun Estado aconfesional, no que non hai unha política vinculada á Igrexa, o tema das bandeiras trascende, porque eso sería propio dun Estado confesional, como ese alarde de ministros e de concelleiros e demais que presumen, porque ti acabas de dicilo, é que aquí a maioría da xente é cristiana. Bueno, pero que haxa unha maioría cristiana non quere dicir que non existan unhas minorías e que un Estado non deba gobernar para todos, que son temas diferentes. Por eso che pregunto, ti queres, se o Partido Popular quere un Estado confesional ou aconfesional? No, nos estamos vivindo Pois entonces nun estado actuade, aconfesional. en consecuencia, pero que estés actuando como un partido o debate confesional. sigue, van continuar vostedes por aí, por as direccións que vostedes queiran, pero permítame neste intre introducir a segunda enquisa, concretamente ca pregunta moi oportuna de parécelle ben que os políticos tomen parte de actividades relacionadas coa religión? Que no participan los políticos en las procesiones. Yo entiendo que el que es católico que sí, y el que no lo sea que no. Así de fácil. Las procesiones, los políticos tenían que estar retirados totalmente de eso. Ver, por ejemplo, a ministros y a otros en procesiones o alcaldes, eso fueron en tiempo de la dictadura. Ahora, desde luego, no debía existir. Eso ya es libre. Hay gente que quiere y hay gente que no le parece bien y gente que le parece bien. Ya sabes, depende, hay muchas opiniones. Entonces hay que respetarlas todas. Hombre, si van como cosas personales de ellos, sí, está bien, pero ahora si van por quedar bien y conseguir votos con esto de, venga, vamos, tal, ahí ya no. Me parece que tenemos cosas más importantes de las que preocuparnos que de lo que hacen algunos políticos. También los curas toman parte de la política. Entonces, ¿qué hacemos? Claro, cada uno tiene que ocupar su lugar. Ni los políticos tienen que entrar en la religión, ni la religión tiene que entrar en los políticos. A mí creo que me molesta que tomen parte. Creo que sí, porque es una cosa, es una tradición. Y el que no le guste, pues aparte. Hombre, yo creo que van a hacer el paripé, me parece. ¿No? Los que crean completamente y los que no. Yo con el alcalde, por ejemplo, pues me parece fenomenal. Él, aunque me represente, él no cree en estas cosas y no va a la procesión. Pues a mí no me parece mal, aunque a mí me represente. Él no cree y lo veo consecuente y es una persona excelente. Evidentemente deberían participar, que son españoles, católicos, tal, pues tenemos que seguir representándonos y seguir haciendo lo que hacíamos siempre, ¿no? Reivindicarnos. Quedou variada a mostra, hai opinións de todos os xeitos e alguna moi chamativa. Bueno, sigan vostedes, estaba pendente da palabra Xaime Acuña, sí? Eu, como dixo, creo que foi a penúltima señora, non? Diferencio moito entre se como actor político vou como persoa e iría igual a esa procesión sen ser un actor político ou se simplemente vou en representación do meu cargo. No primeiro caso, todo dereito.
No segundo, eu penso que están involucrando a institución que representan nun acto religioso, dificultándose a separación de poder, sí, vamos a chamarlle poderes, porque ao final o eclesiástico é un poder máis, non? Esa separación de poderes da que falamos no Estado confesional. Antes comentábamos o tema das bandeiras a media asta, houve aí un pequeño, non, é que tamén Carme Chacón, é que si falamos do Estado, é que non falamos dun político en concreto, nin dun ministerio en concreto, falamos dun Estado que pola morte dunha persoa, non, como Xesucristo, fai 2018 anos, bueno, casi, quítalle 33, non? Sigue baixando as bandeiras para choralo, é o propio Estado, non é un ministerio en concreto, non? A mí o que me parece difícil é levantarse pola mañán e decidir se eres cargo público ou non. É dicir, eu son concelleiro, son concelleiro as 24 horas do día. Entón, se vou, sigo sendo concelleiro igual. Entón, esa diferencia entre vou, pero ou se son un pouco concelleiro. Son menos concelleiro. Eu non acabo de entender. Tamén eres cidadán. Caistino, exacto, como di María, depende o lugar que ocupes. Tamén eres cidadán as 24 horas. Claro. Tamén podes ir co capirote, ninguén sabe. Claro, tamén pode ser. Algún haberá que vaya así, non? Pero bueno, eu creo que en todo caso o tema é que é o Estado, non é un cargo público aislado ou 20 cargos públicos, senón que é o Estado quen toma decisións que afectan ao carácter de confesional. Ese é o problema. O problema que é o Estado e que se ve que mentras a poboación avanza hacia unha confesionalidade e a Semana Santa para moitos perde o sentido religioso, se transforma en un sentido lúdico, de disfrute, a sociedade avanza nese sentido, hai forzas que intentan que a presencia da religión na vida política e social siga tendo unha preponderancia que xa no século XXI non parece ter ser moi razonable, non? E claro, iso velo cada vez que se intentou modificar unha lei en España para garantizar dereitos como o do aborto, os curas non estiveron calados, os curas saliron a manifestarse, os obispos. Especialmente na lei de matrimonio homosexual. E na lei de matrimonio homosexual, que parece que iba a romper España, xa íbamos a desfacer España por completo con esa lei, a sociedade foi moito por diante desas forzas que intentan seguir tintando de religión o que xa non é. Eso xa cambiou, e hai cousas, evidentemente, que teñen que cambiar, como o concordato, como o que decía Anabel acerca dos bens da Iglesia e cosas. Que é certo que coa Iglesia hai que colaborar, porque ten institucións ao seu redor que fan unha boa labor e que hai que colaborar, pero hai que distinguir as cousas. Colaborar unha cousa, rendirlle de pleitesía outra. Pode ser que haxa, como pasa na situación económica do país, a macroeconomía vai moi ben, pero a microeconomía todos sabemos como está, de fastidiada. Vale. Pode ser que en este tema tamén haxa dúas liñas de debate, un de debate de Estado, que está precisamente nesos termos, e outro de practicidade e de debate local, que xustificaría, comillas, non? Pois eso, decisións como Félix Juncal ou outras decisións de políticos locais do Partido Popular, do Partido Socialista, ou tamén, por exemplo, de Cidadáns, fora o caso, que non sei, e de As Mareas, porque neste intre quería introducir precisamente o caso do alcalde de Ferrol, das tres vilas onde evidentemente hai os chamados alcaldes do cambio, e un xiro radical de alto enfoque de política, probablemente neste ido de asuntos. Martiño Noriega en Compostela, Ferreiro en Coruña levan unha determinada liña, Suárez pretendeu facer o mesmo en Ferrol, pero tropezou precisamente con unha situación moi consolidada nunha cidade, ademais, moi especial, por moitas cousas. Como interpretamos precisamente esa decisión ou ese xiro que produce Jorge Suárez, que inicialmente quería rachar ca subvención á Semana Santa ferrolán e logo deixou unha na metade? E, de feito, fixo tamén promoción turística en Fitur, da Semana Santa de Ferrol.
facer unha pequena analoxía por favor. co que pasa aquí en Pontevedra. Ao mellor é unha subvención que ten moita tradición histórica. Eu creo que se equivoca Jorge. Ten moita tradición e quitala implicaría problemas sociais, non, problemas políticos, non? A mellor é pérdida de votos, unha campaña en contra ou tal. E a analoxía que quería facer é que é un pouco como pasa aquí coa subvención ás touradas. De que tes un voto arraigado que realmente pide iso na cidade, aínda que ideolóxicamente estás en contra de facelo, moitas veces primas pragmatismo, repito que non estou de acordo nin con unha nin con outra, primas pragmatismo a túa base ideolóxica. Sí, pois está aberto. Varios matices, non? A min o que me parece máis grave do tema de Ferrol non é o feito de que lle den unha subvención a un atractivo turístico. A min o que me parece perigoso é presentarte unhas eleccións dicindo que o vas a cambiar todo, que vas a renunciar ás subvencións e que recúes, permitíndoseme a expresión, no primeiro ano do primeiro mandato, non? Me parece un pouco que o cambio é así como forzado. E, home, comparar a subvención da Praza de Touros, que como xa discutimos 50 veces en pleno e un debate... discutirán algunhas máis. Sí, porque efectivamente cada quen sigue votando contas, non? Me parece un pouco, bueno, pois con certos límites. De todos xeitos, a Praza de Touros, cando se subvenciona para unha serie de eventos. E eu recordo un pleno, non sei se ti estabas, no que incluso o voceiro de Marea Pontevedra propoñía, para quitar o convenio, a celebración de unha tourada con unha empresa taurina que proporcionaría as carpas, non? Que é o que pasa tamén en Coruña, e, por certo, tamén lle caeu a carpa. Quero dicir que son cuestións un pouco difíciles de comparar. Eu insisto, a mí o que me parece perigoso, e moito máis no caso de Ferrol, dende fora hai unha opinión totalmente subxectiva, é prometer no primeiro momento que vas a facelo todo e facer esa parada en seco no primeiro, porque xeneras moita frustración que logo é difícil reconvertir. Eu creo que aí o alcalde se equivocou precisamente porque o mellor non valorou o impacto que tería, non? Eu insisto, aquí no 99, cando se propuxo non só o tema das procesións, seguro que recordades todos as raíñas das festas, as raíñas das festas, a supresión das subvencións ás touradas municipais, que daquela sí que había subvención directa, tamén xenerou un revuelo, el bloque nos bloquea, e logo quero dicir que todas esas cuestións pois xa trascenderon porque xa quedaron no 99, teño que dicir que nos anos de coaligazón co PSOE nunca se volveu a sacar ese tema e sí que foron leais no apoio deste tema. O sea que todo isto ven sendo como que promete remunicipalizar todos os servicios e logo os privatiza, non? Sí, o prometen, o como efectiva, o como prometen, sí. Que o mesmo que eu creo que non o promete o mesmo que é o mesmo que levalo no programa, non? No programa é o marco, mesmo. sí, pero invítote e rétote O buscarei, no programa de Pontevedra. O buscarei, pero os deberes son macro tamén, non? Non son independientes. No, mira, eu dixen que no 82 o BNG 82, que dende que nacimos cometimos moitos erros. Públicamente recoñecimos en Pontevedra que incluir esa cuestión no programa marco e se debatiu no Consello Social e se están producindo esos debates sin ter en conta o contexto foi un erro. E nunha organización como no BNG recoñecemos os nosos erros e remunicipalizar neste momento... Sí, claro que sí, pero nos levamos dende 82. O mellor Ciudadanos, cando leva un pouquiño máis de tempo en política, o mellor tamén recoñece algún erro. O mellor, cando Ciudadanos debe tanto tempo en política, o BNG xa non existe. O mellor tamén pode ser. Claro, que poden pasar moitas cousas. Pode ser. Imos camiñando hacia un país máis igualitario. Si está Ciudadanos no goberno, seguro que faredes todo o posible para que o BNG non estea. Non desaparecedes solos, que Ciudadanos non estaba aí desperdendo votos sin necesidade de que Ciudadanos faga absolutamente nada. O da Praza de Touros. Como vos en Galicia, que tendes unha representación... Estamos comenzando. Creo que Lores empezou el PSOE, non empezou con unha recua dese cuates, foi pouco a pouco. Non, digo na candidatura ao Parlamento galego, que vos foi moi ben, non? Pero non será, temos tempo, ainda temos tempo, non temos presa ninguna. Falaba da Praza de Touros, que efectivamente eu estou totalmente de acordo contigo, nos podes vender o que queirades. A Praza de Touros é unha subvención encuberta a uns empresarios privados que se lles axuda a manter o seu negocio privado e que precisamente de touros a mí sí que me parece incongruente. E despois o que falábamos sí que era do respeto, non? Ao final,
O importante é poder respetarnos todos e estar nunha cidade onde podamos convivir todos, non? O ilóxico, por exemplo, é que aquí se celebre un baile nunha sociedade como é o baile da Peregrina, do Liceo Casino, que converteuse nunha tradición e que probablemente os inicios non son do gusto de todos, pero hoxe en día penso que é unha institución que está en Pontevedra e que como tal a xente acude, e, por exemplo, sí que hai representantes de partidos políticos que fanse acusacións moi graves a xente que vai, non? Entón, quizáis, eso é buscar a confrontación e romper por exemplo, do bloque, non? Cando se di nunha rede social que as rapazas que van a ese baile ábrense de pernas para que os machos... Sí. Non teño constancia e... Digo eu, ven da... Pero o que estás dicindo é moi grave. Non, o grave é escribilo, non decilo. O grave é escribilo. O teño. O teño. Concelleira de Igualdade. Concelleira de Igualdade. Terás que velo e terás que... Si, o teño guardado. E máis, un concelleiro entra e chamanos gando os que imos tamén, non? Entón, esas son as cousas, as faltas de respeto que fan que ao final a xente non se entenda ou que se senta ferida e as cousas podense facer de outra maneira. Eu penso que os políticos sí que temos que saber onde temos que estar, sí que temos que saber que estamos aquí para traballar e non para bailarle as augas a ninguén, pero facelo sempre dende o respeto aos demais. Moi breve, necesito ir a publicidade. Sí, lóxico, por alusións. Non sei, en todo caso, si a miña compañeira concelleira de Igualdade fixo, non o considero correcto, igual que tal. Eu non coñezo ningún caso que outro concelleiro fixese unha afirmación de tal calibre. Si coñezo, digo que non coñezo o caso, si que coñezo cargos orgánicos de algún partido que acusan e comparan a miña formación política con nazismo e cargos orgánicos escollidos nun partido concreto. E sí, me parece grave tamén. Digo, porque falas de respeto e o respeto debe ser mutuo. Deixo ambas intercambiando esa información e probablemente os tweets, os chíos, en fin, a forma que se empregara en redes sociais para esas afirmacións certamente graves, e imos a publicidade. E a volta abordamos o terceiro derradeiro bloque deste Contrastes de hoxe. Ata agora mesmo. Entramos, como decía, no último bloque deste Contrastes de hoxe dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, falando a partir da pregunta de na práctica somos un Estado aconfesional, a vista do que pasou nesta Semana Santa. Non é a primeira, probablemente foi moi notorio a presenza de ministros e ministras do goberno, outros cargos públicos, presidentas de comunidades autónomas, alcaldes, presidentas de diputación, etc., en diversos actos, procesións, actos relixiosos, onde acaba a representación institucional, onde comeza a convicción personal, ese limiar, esa fronteira, ese borde, estamos precisamente analizando neste debate de hoxe. Lembro unha vez máis con Anabel Gulías, Aurora Cañizares, Tino Fernández, María Rei e Xaime Acuña. Introducimos outro eido do asunto. Falouse en algún momento, precisamente introduciu Tino Fernández, a cuestión das bandeiras a media asta que tivemos en moitísimos edificios oficiais, aquí mesmo na cidade de Pontevedra, por exemplo, lembro a subdelegación de defensa, a bandeira arriada a media asta. Isto está en sintonía con o Estado confesional ou non, falamos diso a continuación, pero, ademais, a participación de unidades militares en determinados actos, particularmente en procesións, tamén forma parte deste debate. E imos lembrar, con estas imaxes, a presenza, por exemplo, da banda de música da Brilat de Pontevedra, Podemos, en Lugo, tocando a saeta, a famosa saeta, ante a Catedral de Lugo. Foi, concretamente, nesta Semana Santa. Non sei se o mércores, me parece, ou o xoves, na cidade de Lugo.
deixamos a imaxes de fondo, gracias Paco, imos a seguir falando precisamente deste eido do asunto, porque está ben, non está ben, é lóxico que as nosas forzas armadas participen nestes actos somente voluntarios, como díxose, por algún cargo público do goberno ou non? Pregunto, é unha pregunta aberta para os 5. Aurora Cañizares, empezamos con vostede. Para mí es una tradición, es decir, las bandas, tanto las bandas de música, la banda de guerra de la Brilat, como la banda de música de la Escuela Naval, han participado siempre en las procesiones. De feito, este ano tiveran que participar, o pase pero bueno, chovía. A choiva. A choiva. Participaban siempre en las procesiones en Pontevedra. Cuando nosotros vemos a la banda de música, no vemos a una banda que sea militar o que sea la banda de la Escuela Naval. Es decir, interpretan unas piezas musicales. A mí me gusta muchísimo la música, lo sabéis, y yo cuando veo a la banda de guerra de la Brilat no estoy viendo que es que van vestidos de militares y es que están ahí, están con su gorra y están todos firmes, porque firme está la banda de música de Pontevedra cuando desfila y va también a la procesión. ¿Vale? Y en cuanto a la participación es voluntaria, es decir, todos los militares que participan en los piquetes, bueno, se llaman los piquetes o las guardias o tal, eso es voluntario, o sea, se anotan ellos voluntariamente, el que no quiera ir no va, y lo hacen con gran esfuerzo, por lo menos yo lo que sé de la Brilat, sé que cuando se van, vienen para participar aquí en Viernes Santo, pero antes se han ido el miércoles para participar en Lugo y luego vuelven al día siguiente, ¿vale? Y eso es totalmente voluntario. De feito, tiveran que participar en Lugo, que fixeronno, Ferrol, que coido que non, pola choiva, e logo tiñan que vir aquí a cidade de Pontevedra, onde coincidían, ademais, ca banda de música da Escola Naval Militar de Marín. Pregunta aberta, para todos. Eu penso que xa se mezcla un pouco cultura e tradición, entón penso que si realmente son voluntarios. E a cuestión das bandeiras, que non esquezamos que está aí tamén, A ver, penso que si é voluntario, por exemplo, miña nai emocionase cando se escoita, a min non me gustaría que ninguén lle quitase o poder emocionarse cando pasa a banda. Ás veces tamén son dignos de ver, sobre todo falábamos antes de Andalucía, así que é certo que hai procesións onde levan as imaxes, os hombros, os lexionarios co quero dicir que visualmente Nazareno en Málaga. Claro, é digno de ver. En cuanto ás bandeiras, si é por motivos religiosos, non, si é por motivos tradicionais, de feito hai unha sentencia que sí que lle dá razón a un concello por baixar as bandeiras a media asta, pero porque achacan a tradición, porque polo demais a Constitución é moi clara, non hai necesidade de baixar as bandeiras si é por un motivo religioso. Eu entendo basicamente dúas cuestións. A primeira, a presencia das bandas militares en algúns desfiles e mesmo en algún momento no Concello participaban, pois é para mí unha cuestión controvertida, non? Creo que nas actividades municipais, na cabalgata de Reis que antes se iba, pois non é o papel do exército e de feito se quitou. Agora, eu mostro un profundo respeto sobre a forma que ten a Igrexa de organizar as súas celebracións e faltaría máis que alguén lle dixera como facelo. E entendo que está ao outro lado, o papel do exército, se debe aceptalo ou non. Se é unha cuestión de voluntariedade, se é unha cuestión que non ven imposta dende ningún tipo de poder establecido, a min pareceme que cada quen é moi libre de actuar como queira, e logo podemos ter máis ou menos opinión se nos gusta velos aí ou non, pero eu dende logo non lle vou a dicir a unha parroquia como debe organizar e non creo que sexa o noso papel. E sobre o tema das bandeiras a min pareceme escandaloso, francamente escandaloso, e coincido plenamente con Tino Fernández, é que é escandaloso e é mostra, porque a veces este tipo de cuestións empezan a ser símbolos de realmente que tipo de Estado quere o Partido Popular, e a min o que sí me gustaría é que se definise, xa sei que a Aurora o fixo e me alegro moito, pero que se definise se queren un Estado aconfesional ou se queren seguir a tradición europea de demócrata cristianos e demais, e me parece que é necesario, e me parece que hai temas que deixamos de lado, porque entendo que o debate ten que transcurrir por outros derroteros, que si ese Estado aconfesional o defendemos todo, que posición imos a ter co tema da educación, que posición temos noutras cuestións que eu saquei aquí, e iso é o que delata se verdadeiramente estamos perante un Estado aconfesional ou non.
eu creo. Debate aberto, Xaime e Tino. Vou falar exclusivamente deste tema, non? A min pareceme bastante grave, non? Que unha banda de música dunha forza do Estado, representando prácticamente o Estado, porque leva o uniforme coa bandeira do Estado e demais, este en primeira fila nunha procesión tocando. Non que toquen, nin que voluntariamente vayan a tocar, pero sí que o fagan co uniforme do seu corpo. Pero por qué? Porque non están representando, nese momento non están exercendo a súa labor. Que tocar a corneta. Que tocar unha procesión. Claro, quero decirse... Os músicos militares son músicos militares, vale? O sea, o seu posto é música militar, poden ser, non sei, sargentos ou o que sexa a gradación que teñan, pero o seu traballo, o seu posto é músico militar. Eu creo que aí o que pasa é que hai unha tradición, unha longa tradición en España de séculos, onde había unha participación militar nas procesións e que ao final confúndense os términos xa, non? As patronas da Guardia, a patrona da Guardia Civil é unha virxe, a patrona de varios batallóns a ver, como? E o patrón da miña parroquia é San Martiño, pero non ten nada que ver. Justifica e non justifica, é dicir... Eso non justifica nada, Aurora. Aquí... Hai unha unión, Tino. É que non ten por que haber esa unión. O problema é o que ti acabas de decir, a unión. Pero que é unha unión tradicional. É que agora mesmo, Tino, seguramente dentro da Guardia Civil, seguramente dentro do Exército, e seguramente dentro... Tradición é que se estudie religión nos colexios. Durante séculos estudiouse religión nos colexios. Temos que manter esa tradición. Temos que manter esa tradición de estudiar religión católica. Pero espera, pero vaimo dicir el. Porque tamén é unha tradición. Temos que estudiar religión católica obrigatoriamente nos colexios. A ver, a última reforma educativa que hai, que da 11, todas as anteriores son do Partido Socialista. Sí, claro. Vale, son do Partido Socialista. Bueno, a 11 non, A 11 non, A 11 non, pero estivestes no goberno. Quitáchelo. E había historia de religións, Que dices? En primaria? En primaria. E educación para a ciudadanía. Perdón, Tino, pero non. E era optativa. Tino, pero non. A ver, Tino, son mestra. Os meus fillos non estudiaron religión. Pero va. Os meus fillos non estudiaron religión. Non estudiarían religión, pero non ética quitaches, que ou o que vos historia de defendedes é religión. quitar a religión da escola. Si me levas por ese camiño de que temos que confluir, temos que confluir, perdona, e non fostes vos os que puxestes mestres doutras religións nos colexios. Pero é que claro, pero que eso si estamos en un estado aconfesional, si estamos en un estado donde temos que estudiar todas as culturas deste país, tenemos que estudiar todas as religións deste país. Ese é o lóxico. O que non é lóxico, porque aquí non estamos falando de religión, estamos falando de religión católica. Catolicismo. Religión católica. Cando un cura sube a un púlpito a criticar o aborto, é un cura católico. Cando un cura sube a criticar o matrimonio entre persoas do mesmo sexo, é un cura católico. O tema é que as bandeiras están a media asta, as bandeiras que representan a un Estado están a media asta. E iso significa que o Estado, os representantes do Estado, asumen unha religión concreta, que é a religión católica. E iso non se pode ser. Con respecto a dos pero onde está o limiar? Está falando sobre a religión en primaria. E non me pode dicir que o Partido Socialista, que foi un dos partidos que fixo as 2 ou 3 reformas educativas cando estaba gobernando, que non foi o Partido Popular, foi o Partido Socialista, non abogou por retirar a religión católica dos colexios. Non é retirala, é facela optativa. É dicir, se ti queres estudiar, estudies, e se non, non. Daslle a oportunidade de que se estudie ou non. Meus fillos, os pais, decidimos que non estudiar, pero que ahora conta no currículum, coño. Aurora, no, pero tamén conta atención educativa. Aurora, pero unha cuestión básica que me sale. Cando ti falas de tradicións con 2 axiomas básicos. Primeiro, están todas ben, e iso non é certo, hai tradicións que non están ben. E segundo, son... Depende para quen. Claro, pero ti falas de tradicións, é tradición, e se é tradición, xa está. Non, vamos a ver de onde ven esa tradición e se é boa ou non é boa. E segundo, son inmodificables, e a tradición non se toca. E eu creo que é un pensamento e un argumento pouco efectivo para defender o que estamos facendo. Porque as bandeiras están a media asta? É tradición.
Bueno, vale, entonces xa non se discute. Haberá que discutirse. Hai unha pero si hai tradición, mira, si hay tradición desde hace más de 20 años. un argumento máis Si contundente. hay tradición desde hace más de 20 años, si se hizo este año, si se hizo el año pasado también, si se hizo en tiempo del Partido Socialista, en el gobierno central. A mí ese argumento non me vale personalmente. ¿Por qué no? Porque non é tradición. O teu propio partido. Se critica a Susana Díaz, se criticar a critico. O que está mal, está mal. Xa está con un pé fora. O que está mal, está mal. Si os gobernos socialistas fixeron eso, fixeron mal. É que o fixeron mal. Fixeron Os mal. socialistas, os Claro, gobernos do PP, coa Perdón, educación. xa me calo, recollo o guante de María Rei, que antes dicía que o BNG estaba moi mal, está moi mal, non temos representacións no Congreso de Diputados, pero aquí as forzas que tendes, poñédevos de acordo, facede unha lei de educación con estas premisas nas que estamos todos de acordo, e dende o Leiches o programa de Cidadáns, dende o noso modesto reducto de votos aí que cada vez perdemos máis, aplaudiremosvos e estaremos contentísimos de que por fin vos poñades de acordo para facer unha lei na que todos decides que estades de acordo. E senón que manden a Tino para o Estado español. Levarei a papeleta a casa. Non creo. Non la veo yo, non la veo. Outra cuestión. poñerse. É o de indultar a un preso? É que o tema dos indultos hai que velo en un ámbito moi restrictivo. É outra tradición, é moi chamativa. É máis propia do sur que de outras, aquí non. Comparto unha tradición con máis anos que de poñer a bandeira media esta. Pero tamén discutida. Comparto o razonamento de Anabel de que as tradicións non todas son boas per se. Entón, cando se indulta, e neste caso os indultos deste ano son controvertidos xa por as persoas que se lle deu, creo que hai que pensar que a mellores cosas non se están facendo ben, non? Pero non falamos dos indultos de Montoro, non? Falamos dos indultos da Semana Santa. Os de Montoro tamén teñen moita amiga. Claro. Claro, que un feito religioso conleve a un indulto dunha pena que un poder do Estado executa sobre unha persona, parece excesivo, parece absolutamente fora de lugar. Estamos ante unha misturanza precisamente de poder. Claro, creo que está absolutamente fora de lugar. Eso é algo que ven de moito tempo atrás, cando o Estado ni siquiera era Estado, non? Entón, bueno, pois os indultos eran unha especie de dereito de pernada, non? Era, bueno, pois este sí, este non. Eu creo que eso está absolutamente fora de lugar. E cando ademais se utilizan para indultar a personas con delitos complicados, por decirlo de alguna forma, ainda menos, non? Eu creo que é unha tradición que convén suprimir canto antes. E os indultos en xeral deben ser sempre con un carácter moi restrictivo, non? A figura do indulto, eu estou de acordo continuo, xa de por si é bastante polémica. Entendemos, bueno, eu personalmente, que haxa casos nos que, pois, por unhas situacións ou por outras se poida dar, pero isto tampouco, no teórico, tampouco fala dun Estado que non sexa confesional, porque son as cofradías as que lle din o ministro que tal. Sí, pero sempre se cumple. Entón podemos aceptar que é un indulto que fan directamente as cofradías, co cual é bastante máis grave todavía. Ciudadanos, Bloque? Para mí é moi grave o que fan, que saltarse además a unha pena a torera, non? Eu, dende logo, o erradicaría, pero a deseo. Indultos vergonzosos ao longo de toda a historia do Estado español. Desgraciadamente, eu creo que hai veces que, e eu creo que é o momento xa de cuestionarnos estas cuestións e facer un debate político serio de como se deberían atallar, e ti falabas antes, separación de poderes. Pois que chego a dicir eu do que creo BNG respecto á separación de poderes no Estado español. Creo que queda moito tamén, e volvo outra vez ao principio, a mellor son demasiado insistente, e deberíamos reflexionar sobre si a estas alturas estamos cuestionando estas cuestións, si estamos tan certos de termos un Estado democrático tal como presumimos ou avanzamos. Me parece moi interesante estes tipos de debates. Ademais, estamos nun ano de efeméride, non? Porque a Constitución era do 78, correcto? Estamos no 2018, anda que non choveu, non? E probablemente estamos a vivir en certos eidos deste debate, que é un debate que está nas rúas, nos medios, na opinión pública, un certo efecto como de retroceso, ¿no? De volta atrás, ou non, pregunto. Pero é que eso dase que habrá que mejorar en toda Europa.
O problema é que a involución democrática daba a sensación, Tino, de que estábamos ante asuntos que estaban asumidos. Sí. Asumimos moitas cousas, tamén asumimos que o estado de bienestar non se tocaba, e tocouse. É dicir, a veces damos feitas por cousas que logo se demostra que se tocan, non? E, efectivamente, no 78 se fixo, creo que unha boa Constitución, pero as Constitucións non son inmutables. As circunstancias cambian co tempo e a Constitución ten que adaptarse aos novos tempos e ten que haber cambios. O que ocorre é que os cambios nunha Constitución teñen que facerse por consenso. Teñen que ter unha amplia maioría. E parece que sempre hai alguén que non quere cambiar, que logo co tempo asume o que hai, pero que nunca colabora para cambiar. Sempre hai algún partido político que está poñendo barreras para non cambiar. E os cambios son inevitables. Son inevitables porque a sociedade cambia. A sociedade do ano 2018 non ten nada que ver coa do 78. Solo un matiz, a mí me asusta especialmente que sí que haxa un apoio e un consenso político para cambiar determinadas partes da Constitución, e refírome ao artigo 135, porque agora é famoso 155, pero acórdome máis do 135, e que todavía non volvamos a retomar, é dicir, para aquela sí que houve un consenso para cambialo, e agora a Constitución... Consenso express. Consenso express, pero consenso, non? E pasou unha modificación sustancial da Constitución española e pasou completamente inadvertido. E que outras cuestións que se piden, estou de acordo continuo, hai que cambiar a Constitución non podemos estar no 2018 cunha Constitución do 1978 porque non son textos sacrosanto e as Constitucións modifícanse. E hai debates dentro desa Constitución como a forma da xefatura do Estado. Vale? Temos unha institución monárquica neste país sin que ninguén a escollera. E iso é moi grave no 2018. E unha institución, eu sempre digo, que sigue con principios como a lei sálica. E deso non se fala. É dicir, temos un monarca do Estado español por dereito divino. E por tradición. É por tradición, é xenético. E que é el porque é varón. Por que varón? Porque a muller, a primoxénita, non valía porque era muller. E desas cuestións non se fala. E eu insisto, e me concordo continuo, estamos nun retroceso. E teremos que pôr, e aí as formacións políticas deberíamos ter a responsabilidade de poñer estos debates e non lle ter medo a resposta. Non lle ter medo a resposta. Aurora? Sorpresa particular, non, senón introduzo o asunto. Estaba lendo, mentres falaban, pero prestando atención, estaba lendo que foran exactamente 5 os indultos que dera o Consello de Ministros a proposta, o 16, foi o 16 de marzo, o Consello de Ministros, otorgou 5 indultos a proposta de outras tantas cofradías. É moi chamativo. É que é moi chamativo, porque logo hai outras peticións de indulto avaladas por millóns de firmas e que non salen adiante. Hai xente que está esperando ese indulto por delitos que ao mellor cometeu nun momento da súa vida e que foron xulgados 12 anos despois, cando xa está absolutamente rehabilitado, recuperado, ou compañeros que son xulgados por defender os dereitos sindicais e laborais, non? E que están aí e que están amparados por millóns de firmas e que non salen adiante. E en cambio, estos sí, non? Entón, claro, chirría moito que no ano 2018 sigamos con estas cousas, non? Unha última cuestión. Tocouse en algún momento. Ten que ver, supoño que sí, e moito, precisamente cun debate que en algún momento falaba Anabel da decisión que toma Lores o seu goberno en 1999, ca presenza ou ausencia de cargos públicos máis cercanos a nós, como poden ser precisamente alcaldes, concelleiros, presidentes da Deputación, incluso presidentes autonómicos, en outros actos que non só son os da Semana Santa, como, por exemplo, a procesión do Corpus, a procesión da Peregrina, o voto de San Sebastián. Estes foron temas polémicos aquí na cidade de Pontevedra, cando chega o BNG ao goberno municipal, co apoio indirecto ou directo do Partido Socialista no momento dado. Que pensan vostedes? Aí tamén hai que delimitar, está ben delimitado ou non a separación de poderes, a confesionalidade do Estado e dos seus representantes e das súas institucións? Bueno, eso ocurriu
Non caiu a Peregrina abaixo, non pasou nada. Pero inicialmente o debate foi formidable. Non pasou nada, a xente asumiu... Pero por eso que eu decía ao principio, de que a realidade social vai por diante da realidade política en moitos casos, e que a xente asume as cousas con naturalidade, como asumiu o matrimonio interpersonal do mesmo sexo, o aborto, cosas así. Na última enquisa era moi gráfica en ese sentido. Sí, as cousas asúmense porque xa está, porque a xente xa entende que cando un o elixen, pois non é igual para que vayan nunha procesión, é para que xestione un orzamento e para que mellore a vida das persoas na medida do posible, non? Entón, bueno, pois, en Pontevedra se fixo e non pasou nada, non? E creo que é un valor que hai que otorgarlle ao alcalde de Lores naquele momento, non? Sí, pero imagina vostede que o alcalde de Vigo non vaya, por exemplo, á procesión do Cristo. Pois mira, eu creo que é unha decisión que o mellor debería tomar en algún momento tamén. E que ao mellor non pasaba nada. Abel Caballero ganaría igual as eleccións en Vigo indo ou non indo á procesión. Porque a labor de Abel Caballero non se ve reflexada nun acto dun día, se ve reflexada no traballo de 4 anos. Aurora, imos rematando, unha intervención rápida de cada quen. Creo que Abel estaría en desacordo comigo. Non, vostede hoxe non fixo amigos. Temos que ter liberdade para poder asistir ou non asistir, é dicir, cando chega a peregrina, cando chegan as festas da peregrina... Non, pero si a liberdade haina. A cuestión é como representante público, Aurora. Pois sí, é como representante público dentro do meu partido, dentro do Partido Popular en Pontevedra, temos liberdade de asistir ou non? Sí, claro. Temos liberdade de asistir ou non? O noso partido non nos di, tes que ir. Non. Non, pero poño a pregunta de outro xeito. Aurora Cañizares, alcaldesa de Pontevedra. Non, por que non? Vai vostede a unha profesión? Sí. Claro, esa é a cuestión. Como por que vai alcaldesa. vostede? Claro. Como alcaldesa. E por que vai vostede á procesión? Esa é a cuestión. Por convicción. Primeiro porque teño unhas conviccións religiosas. Ben, perfecto, vale? respetable. Pero segundo, é por representación da corporación dentro dunha festividade, dentro dunha celebración da miña cidade. É así. Vostede non vai. Non. Coida que está ben delimitado ou aínda está misturado e confundido? En Pontevedra. En xeral. En xeral. Bueno, sí, En Pontevedra, falamos aquí. a pregunta inicial, eu creo que sí, creo que no 99 sí que fixemos a cidade, fixo historia, non só porque esa decisión foi controvertida, pero estou de acordo contigo nunha cousa. A sociedade madurou moi rápido e que no que un ano foi escandaloso, todos os veciños e todas as veciñas o entenderon, viviron con normalidade e cunha convivencia totalmente pacífica. E iso é mérito da sociedade pontevedresa, que madurou en uns termos, fantásticos. Por tanto, eu creo que en Pontevedra ou no local nesta cidade temos a fortuna de que está moi delimitado, os concelleiros van se lle apetece, a miña postura que toma María me parece moi correcta, e son moi poucos os concelleiros que van coa medalla e con todo iso, e me parece que cada un está no seu dereito. Xaime, se vostedes chegan ao goberno municipal, que farán? Non ir. Pero, bueno, eu entendo que é unha decisión individual. A nosa postura política é non ir, pero é a nosa, non? Entón, tampouco... E está ben delimitado ou non está ben delimitado? Dende logo, eu non vou criticar a ninguén porque asista a unha reunión en función das súas creencias, si en función da súa representación. Finalizamos con vostede, María. Se vostede fora alcaldesa de Pontevedra, que faría? Seguiría sendo filla da miña nai, seguiría indo coa miña nai como he ido sempre, hasta que os meus fillos me digan si queren ir ou non queren. Pero non presidindo a Nunca. Eu penso que os políticos... ni ocupando un lugar preeminente. Además, ainda non sei porque os políticos temos que ter un lugar especial para ir, sendo como somos cidadáns igual que os demais. É máis, se nós temos que traballar para os veciños e veciñas, por que temos que ter ese espacio especial e específico para nós? Bueno, pues levaríamos o coche oficial, as moquetas... Bueno, pero que igual temos que ir un pouco por aí, pero que igual temos que ir por aí. Pero ese é outro debate. Permítanme que deixemos eso para outro debate. E mantenemos o seguinte. Teño tema. Graciñas, foi un auténtico placer. Moitísimas grazas, Aurora Cañizares, a Tino Fernández, que non sei en que partido militará a partir deste debate, Anabel Gulías, María Rey e Xaime Acuña. Moitas grazas aos cinco, moitas grazas tamén a vostedes pola súa atención e ata a semana que ven aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Non sei se falaremos de coches oficiais ou de outros asuntos. Xa veremos. Ata entón.